Lugo é cultura e demóstrase un ano máis co programa Lugo Cultural 2018. Unha amplísima programación, pero tamén variada, coa que pretendemos achegar a cultura a través de todos os eidos a poboación. En este caso, facelo ademais a poboación universitaria que se atopa na cidade de Lugo. Actividades que na última edición contaron con máis de 5.000 espectadores. Sigue aumentando a audiencia da programación de Lugo Cultural ano tras ano e agora mesmo pois xa está, creo que concretada, pois a programación de dous dos ciclos clásicos deste convenio, como é Música Sacarón da Mosqueira, que temos o cartel xa por aí, e tamén o ciclo Lubicán. A nova música galega estará presente no Festival Lubicán, mentres que os amantes da clásica deixaránse levar con músicas a carón da Mosqueira. Na música da carón da Mosqueira este ano introducimos algunha novedade, como un ciclo especialmente dedicado a novos artistas de orixe lucense, pero que andan polo mundo desenvolvendo as súas habilidades musicais nese ciclo que denominamos de calzada. Mais a danza, o teatro, o cine ou a fotografía tamén teñen un oco neste programa que se pode consultar en lugocultural.es. Tamén están previstos pues, as ciclos habituais como o curso de primavera, os montaxes da compañía de teatro, sons creativos, fin de curtas, maratón, performáticas, onde de momento temos previstas as datas aproximadas nas que van a ser, pero ainda se está traballando na programación definitiva con todos os detalles. O Campus Terra e a Deputación e o Concello de Lugo colaboran para chegar estas actividades cada ano a máis poboación. Este é un claro exemplo do que supón a colaboración entre institucións, entre distintas administracións, para acadar programas de éxito. Neste caso, o Lugo Cultural é un claro exemplo. Son xa moitos anos, a participación vai a máis, a calidade lonxe de minguar, pois a verdade que foi mellorando. É unha satisfacción poder decir que casi estamos preto do medio século de colaboración entre tres institucións, que recordemos que en un principio éramos máis, pero que ao final pois as tres sobrevivimos e chegamos a estes 24 anos para facer este Lugo Cultural. É todo un exemplo de colaboración institucional para coordinarnos e poñernos de acordo en canto a programación cultural na cidade de Lugo. Un programa que xa forma parte da xenda obrigada para a cidade. Isto xa é imprescindible, non poderíamos xa non contar con un Lugo Cultural en donde ademais se dá cabida aos xóvenes creadores, sobre todo, pero tamén a xente recoñecida que, como ven neste programa, pois que son de aquí, pero que xa están polo mundo adiante e que van a ter a oportunidade tamén de volver á cidade. E ti, apostas pola cultura?